Ola, señoras e señores, que tal, como están? Benvidos ao Voltas co Prato, son as 7 menos 10 da tarde e aquí estamos cociñando como sempre en rigoroso directo, cociñando como sempre na televisión de Galicia. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, cambio de cámara, porque hoxe temos un espectáculo gastronómico a piques de chegar. Vamos recibir con fortísimo aplauso a Xulio Mato, a Lucía Vázquez, adiante. Aí está, non veñe. Bueno, por nada, vou ter que empezar só. Vou nos chamar outra vez, veña. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Lucía Vázquez. Estamos a outra cousa. Chamáchenos. A ver, Non sou eu, de verdade. Estarme dicindo que non soy a miña voz. Non? O sea, levo 33 anos coitando, non berres tanto. Estamos falando dunha receita. Non fales tanto, non berres. Non berres. Miña nai sempre me di non berres tanto. Sí, é verdade, berra, Temos un sorteo activo Sí. para esta semana Super difícil. que Lucía non ten nin idea do que é. Non teño. Vale. Vamos coa adivinanza da semana. Señoras e señores, estamos sorteando un libro do Voltas co Prato para este venres entre todos os acertantes da seguinte adivinanza. Unha cousa, pono aí, que coa súa risada perde a súa anada. Tédelo aí debaixo. Que será? Unha cousa que coa súa risada perde a súa anada. Que será? Que será? Que será? Ti tes algunha idea? Non. Non. O público que estea calado, por favor. Sí, non se pode dicir, Se pode decir. Senón... Evidentemente. Vale, pois... Poño por fora. Participade no noso Instagram, enviado ao noso Instagram as respostas e entre todos os acertantes, faremos o sorteo do libro do Voltas co Prato próximo venres. E agora sí, imos cociñar a ver que nos trae María de Vilalba. Ola, son María do Boitán Villalba, gustame a dorada, pero non a fago, e gustame ao forno, con patacas, pimientos e guisantes. Gustaríame que me fixeran de outra forma a probar os cociñeiros. A ver con que me sorprenden hoxe. Saludo ao meu fillo que está hoxe de cumpleaños. Un beso. Ole, María de Boitán de Vilalba. Parabéns ao fillo de María, Sí, Parabéns ao fillo de María que está de aniversario, así que supoño que dirá ela despois tamén aquí. Claro, xa o Está dixo. o fillo de aniversario que diga o nome, tal, non sei Claro. que, sabe, se quere, e demais, non, que diga algo para o seu fillo. Bueno, María, pedía dourada. Xulio Mato, Aí a temos. abraiada ca dourada, que temos aquí detrás. Xulio, que vas facer? Pois eu vou facer unha receita que é un pouco extraña. Sí. Porque primeiro vou facer unha dourada zarandeada. E ti dirás, que é unha dourada zarandeada? Ou se pode lidar, que non hai dolor, Así. xa. Pois vamos a facer unha salsiña con ñoras, carne de pemento, maionesa, e con toda esa salsa vamos a botar a tixola. Vale. O sea, vamos a planchar ca salsa. Coa salsa. Por eso digo que é unha cousa rara. Zarandeada vai ser como se magarre, aí sí que a vou zarandear. Vale. E despois vou facer un salteadiño de verduras. Moi ben, pois esta é a proposta de Xulio Mato, unha dourada zarandeada. E hoxe, coa volta de Lucía Vázquez, como estás? Moi ben. Ben? Estás contento de estar aquí con nós? Moito. Nós tamén. Despois de volver das vacacións, ademais? Si, onde van, xa sabemos que fin. Xa necesito outras. Pois entón non te recordo máis. Que vas facer ti? Vou facer unha dourada nunha receita que é ancestral. Al e pebre. Ven sendo casi como unha caldeirada galega, pero típica de Valencia. Ancestral. Al e pebre significa allo e pimentón. Co cal, o sea, podemos ir que por aí vamos a algo que non é coñecido, pero esta é diferente. Diferente a como se fai aquí en Galiza. É unha allada, eso. Non vai ser unha allada, de aí a diferencia. Nós faríamos unha allada, a galega sería nunha allada e tal. Isto leva casi os mesmos ingredientes, ou parte dos ingredientes fundamentais, pero é distinta. É outra forma. É como a ti, cañotas. Que chula, Distinto. Que chula, gustoume. Unha receita ancestral de cando os romanos estaban por aquí pola Península Ibérica, polo menos. Polo menos. Polo menos. Señoras, señores, cociñamos dourada. Que pasada. No Voltas co Prato. Imos con Lucía Vázquez, veña, vamos alá. Un pez, Que grandísima canción. Que é máis ancestral, a receita ou Juan Luis Guerra? Creo que é receita. Ostras. Home, a Juan Luis ainda lle queda tempo por diante, non? Sí, pero... A receita tamén, pero ten máis para atrás. Pero xa ten os seus anos, non? Juan Luis Guerra. Sí. Sí, pero digo que... Estivo ano pasado en concerto por aquí cerca. Bueno, estivo 10 minutos, empezou a chover e marchou. Ai, sí. Home, Que pasa, estabas? no, pero foi supersonado.
Ai, sí? Sí, como un concerto aquí en Sanxenxo. Non sei, como nunca Empezou a podo chover ir aos aos 15 concertos, minutos porque así. hai que facer os concertos en luns e en martes. Xusto, pa ti. Pa ti. Por da hostelería. Hai no que facer o lunes e o martes, exactamente. Mira, vamos a empezar coa receita, Veña, porque é va. ancestral, pero quere o seu tempo, Perfecto. Entón, esta receita, como xa digo, é un clásico ancestral. Organización, porque temos aquí unha pota e dous cazos grandes. Exacto. Vamos a empezar. Temos esta potiña, pusemos un poquinho de aceite de oliva e vamos a cascar estas pataquiñas. Cascar, sí. Cascar. Escachar, oh. Bueno, escachar. Non é o mismo cascar, cascar é... Non? Escachar é... Chasquear. Chasquear, vale. Chascar, así. Non moi grandes porque queremos que se fajan no tempo que temos, Vale. que non é moito. Entón, Ei, damos aí. Tampouco necesitamos moitas porque a douradiña que temos, que ora imos a vela, non é moi grande. Vale. Entón tampouco queremos que se xa todo pataca e nada de É peixe. pouco do resto. Bueno, a xente da casa, como sempre, que nos chame, o 664-483419, teléfono a Voltas co Prato, que nos podedes chamar, como sempre, para o que queirades. Queredes falar con nós? Chamade a Voltas co Prato. Queredes participar con nós no sorteo? Chamade a Voltas co Prato. Queredes gañar 50 euros dunha vez e 50 da outra? Chamade a Voltas co Prato, que sempre estamos disponibles para todos e todas vós, porque haberá mal tempo, haberá mala cobertura, pero o teléfono da Voltas co Prato sempre está para todos e todas vós operativo. Ou non? Sí. Madre mía. Ese tío dice que Aquí non se colga, Non se colga. Comunicar, ves? Aquí dá comunicando porque chama moita xente, pero non se Ai, colga. eso sí que é verdad. A mí eso dimo todo o mundo. Sí, moito se queixa a xente Mira, disso, botamos a pataquiña. Imos botarlle unhas guindillas, vale? Unhas Vale. callenitas. E uns allos. De aí o de al. Al de allo. Exacto, al de allo. Botamos uns allos, non moi finos, así, grosso modo. Un Un grosso alliño. modo. Aí vai. Isto ímolo deixar aí, que se nos sofrita un pouquiño, vale? Mima. Que colla así un chin. Despois, incorporaremoslle... Isto despois imoslle botar un caldo que imos plantexar agora. Temos aquí este aceitiño, Vistes como le Imos dijimos poñer. plantexar agora? cebola... O sea, como fía, como fía. Ti, unha pregunta. Cebola, cenoria, Cebola, cenoria, un pouco de aceite. un clásico, un pouco de aceite. Unha folliña de loureiro. Ui, Begoña estaría fodadísimo. Non, para isto sí que lle gusta. E un pouquiño de apio. Apio. Un clásico dos caldos. A verdade é que Para rematar, chama a atención porque pouco usamos o apio. Non sei se en Galicia, pero no programa non o usamos moitísimo. eu non son moi de apio, nós pero somos para bastante, estes caldiños Ah, non. dalles un saboriño. Un pouco de pimenta. Non para que pique, pero sí para que lle dé unha aromita. Vale. E damoslle así unha voltiña. Ole. Sabor. E poñémoslle. Mira que teño aquí. A espiña e Teño a cabeza. A espiña, estas son dos lomos que De vai Xulio. empregar Xulio. A espiña e a cabeza. A dourada, chamámoslle dourada porque aquí entre ollo e ollo suele ter unha parte douradiña. Que isto non o ten. Este non o ten porque é de piscifactoría, non nos vamos a engañar. Vale. Pero a que se pesca nas nosas rías, A ten do aquí pincho. unha parte amarilla, dourada, fermosa, e normalmente aquí tamén Dalle a volta, porque se vexe nesa cámara. suele ter aquí, mira, Nese dei. esta zona así, toda douradinha amarela, Aí. e despois nos mofletiños unhas cores alaranxadas, rosadas. Mira que feita, feitaza, É feitiña, verdad? É feitaza, sí. Pois pa aí vai, Moi ben. Agora E xa non vai ser moi feita. auga. Este é un caldiño express, é o que imos empregar, entón non vou cubrir moito, así, e aí o deixamos. Perfecto, Chup, pois chup. deixamos a Lucía As patacas esas, Non pasa nada. as patacas esas. As patacas esas. Douraron. Sí. Bueno, non vou criticar a Lucía, vamos con Xulio. Sí. Peixe é um alimento. Ves criticar aquí, non? Podemos comer ao almoço, ao jantar e ajuda a emagrecer. Estamos cerca do programa 900. Aí, Xefes, estamos cerca do 900, polo tanto estamos cerca do... Da saúde. 1000. A quen ven no 1000? Pau a tua Este señor. O Kim Barreiros. Kim. O Kim Barreiros ten que vir no 1000.
Bueno, de momento queremos que veña, non? De momento queremos chegar ao 1000. Está pendiente de confirmar. Primeiro de momento queremos chegar ao 900. Eso, ao 900. Despois ao 1000. Espera, que estou aquí por se me quedou algunha... Mira, mentras eu te explico o que teño aí, mira a ver se hai algunha pepita por aquí e vai quitando, por Non favor. ó. Eu zume dun limos. Non ó. Mira, aquí na tixola... E onde boto? Teño un po... Onde botas? Aquí. Claro. Aí. Mira, aquí teño allo, unha cebola, explica. 3 dentes de allo, unha cebola e unhas ñoras que tiña hidratando, ves? Como están gordiñas. Que non me expliques a min que estou traballando, explica yo a xente. Pero tamén tens que mirar para aquí, No, Hostia, para ti todo traballar, madre mía. Dios de mi vida. estou non pasando mal. Bueno, entón, isto que xa o temos así salteadiño, o que vamos a facer é facer a salsa que che dixen que vamos a untar as douradas. Me parece que teño moita salsa para tan pouca dourada, pero bueno, vamos a... Entón, mira, aquí teño mayonesa. Vamos a botar esta verdura que temos aquí. Espera, déxame quitar a culler. Que pasa, non das ti solo? Eu sí, mira, quitamos isto de aquí. Vamos a botar o zume de 3 limóns, que é o que estás espenicando ti aí. Joder, mas ten máis bebidas isto que... Sí, 3 limóns. Pues multiplicas que poda ter cada limón. É un coador non se te ocorreu, no? Un coador non se te ocorreu. Non se me ocurreu, por eso estás ti. Entón, mira, metemos un poquinho de carne de pimento choricero tamén, sal e uns grans de pimienta. Estrésame isto, Xulio? Sí, a mí estrésame verte traballar. É que me estresa a mí. No, estrésame porque é traballo moi minucioso para min. Claro, claro. Todo é traballo para ti. Veña, xa está. Se vai algún grau... Mira, mira, mira. Escapou un. Madre mía, que habilidade innata tes. Cala a boca. Madre mía. Bueno, queda un por aí. Mira, quiteiche unhas cuantas, Bueno, vamos chamar a convidada de hoxe, veña, que eu non... O meu non é facer iso, o meu é chamar a xente. Pois veña, chama, Veña, que pase, por favor, María de Vilalba, un aplauso para ela. Hola, María. Hola. Arrímate aquí, por favor, adiante. Antes de nada, tes o fillo de aniversario. Sí. Queres dicir algo? Aí tes a cámara. Felicitar ao meu fillo que está hoxe de cumpleaños. Pero como se chama? Higinio. Higinio, mandamos-te un mico enorme, parabéns, de parte da tua mamá, María, e de todo aquí. Aí está. Un aplauso para Higinio, veña, un aplausinho. Veña. Está de aniversario e igual está vendo a súa mamá. Sí. Pódese dicir os anos ou non? 39. Ah, está na flor da vida, bueno, está na flor da vida, bueno. Xulio, contalle a María que vai facer para ela e para María, Higinio. benvida, e parabéns po teu fillo, mira. Teño aquí esta salsiña que fixen con ñoras, con carne de choriceiro, con cebola, allo, e que máis botamos? Sal, pimienta, mayonesa, bueno, un montón de cousas, vale? O zume de 3 limóns, entón vai ter así un toquiño ácido. Entón, o que vamos a facer agora é pintar estes 2 lombos de dourada e vamos ir fritindo con en manteiga, con esta salsiña. Que é o curioso, non salsear despois de fritir, salsear antes de fritir, por eso me chamou a minha atención esta receta. Chámase, como se chamaba? Dourada zarandeada. Unha dourada zarandeada. Non foi. Eu tampouco. Este miro nun internado. No, Seguro. A min díxome a jefa, vamos a facer unha receita mexicana. Pois vamos. Ah, é mexicana? É mexicana, sí. Non o dixetes en ningún momento. Porque me acabo de enterar. Vale. Entón, mira, derretemos a manteiga. Mentras se nos derrete a manteiga, vamos a ir pintando os lombiños. É que é increíble porque os vas facer Claro, ca salsa. coa salsiña máis manteiga. Sí, sí. Pero despois vas botar manteiga aí, ou sea, a salsiña aí... No. O resto... Ah, non. No, queda seca. Como queda así? Isto vai quedar sequiña. E o resto? O resto, por iso dixen que tiña moita salsa para tan pouca dourada. Pero non vas acompañar despois no Vou prato? facer unhas verduras. Podemos ir botar un poquinho esta salsa as verduras despois. Claro. O que ti digas, tío, o jefe aquí. Para aproveitala. Tío, o jefe, digo, por... No, pero isto aproveita. Se tú guardas na nevera unha semana, vamos ir botando para dipear e para todo. Isto vale para todo. Si non tes nin idea que hai 2 minutos que non sabías de que era a salsa. Como que non sabía o que era a salsa? Si te dixo a directora. A directora díxome que era mexicana. Bueno, vale. Vale. E hai 10 minutos mirates como era. Ai, que pesado, madre mía. María, eu vou facer esta dourada que che vai encantar, pese ao señor este que está amargado, porque está amargado, ven, ves? No, non se nota. Ves? Non se nota. Amargado non estou. Estarei repugnante, eso sí. Repugnante tamén. Eso sí. Entón, agora vamos a deixar aí. Bueno, que Vou curioso. botar un poquinho de salsiña por aquí arriba. Que che parece, María? Ben, ahora hai que probar, a ver si... Non te vexo moi convencida, No, a ver, pero nin ela, nin eu, nin ninguén. No, ti nunca estás convencido que fago eu, cañotas. Nunca, jamás.
Ela dixe que lle gustaba o forno, non? Dixetes que che gustaba o forno. Sí. O forno gusta, che? Sí, tamén. Pois podíamos haber metido no forno. E máis dixo que lle gustaban os chícheros e aí non vexo ningún. No, pero vamos, vou che poñer outras verduras. Pa próxima, vamos con Lucía Vázquez. A ver, que trae Lucía para Higinio, para María, para toda a familia. Pois mira, eu vouche facer unha dourada en al e pebre. Con patacas queimadas. Que é unha salsiña a base de pataquiña, allo e pimentón. E despois, ahora estou facendo xa. Este pan estou tostando para facer un machucado. Para darlle despois un pouco de consistencia á salsa. Imos machucar ese pan con os froitos secos. Neste caso temos piñóns e améndoas. Que rico. Estamos tostando ben. Ten boa pinta. Podes usar o froito seco que teñas pola casa. Que aquí esta pataquiña que xa se está facendo. Se tes abelás, valen. Valen abelás, vale, sí. Sí. Por que non? Claro. Vale, vale. Se tes noces, tamén valen noces. Vale de todo. Vale de todo. Que Pipas máis de lle guste cabaza, cada un. Se che dixo que é fruto seco... A ver, pipa de cabaza eu non considero un froito seco. pipas de xirasol. Tampouco. Home, pipa no. Por qué? Bueno, pipa de xirasol, o mellor vaille tamén, sí. No do Brasil. Pero de cabaza pareceme que o mellor no, eh? Eu con cabaza non o faría. No do Brasil tampouco. No do Brasil, sí. Acertei. Xa se sabe, canto máis nobles e máis caras, máis ricas. Xa, xa. María, despois de ver as receitas, terme que dicir cal che gusta máis a ti vendo así, cal crees que lle gustaría máis a teu fillo e cal levarías para Vilalba? As dúas. Levaría para Villalba. Non dudaches, Dixo as dúas. Mira este caldiño, en que pouco tempo xa colleu colorín. As dúas. Pois de momento, como as dúas van para Vilalba, vou pedir que vayas para a zona de sufridores e despois chamamos, te vale? Vale. Veña, un aplauso para ela que está con nós con a Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Ven da maravillosa vila de Vilalba. Ai, a amada dourada. Sí, como vedes, hoxe lanzámonos á peixería para cumprir os vosos desexos. Porque sabemos que cociñades este peixe habitualmente na casa. E por que temos ese dato? A ver, non vos vixiamos, nin espiamos o móvil, nin nada, pero a dourada é un dos peixes máis consumidos no estado. Comemos máis de 32 millóns de kilos de dourado ao ano, que non está nada mal. Claro que para chegar a ese número é importante saber que temos dourada todos os días do ano grazas á acuicultura e, ademais, a moi bo precio. Hoxe compramos a 3,95 kilo. Así que non vos deixedes levar polo tempo revolto, que xa vedes que podedes atopar exemplares tan bonitos como estes que hoxe cociñamos. Como sempre, seguídenos en @voltascoprato, participade no noso sorteo e dadelle amor ás receitas. Veña, Xulio Mato. Non sei se sería 3,95 unidade, A mí dixerme 3,95 kilos. A unidade. Eu penso que será a unidade, Queres que o confirmemos? Sí. Por favor. Eu confirmaría porque un divulgador como a ti non pode dar un dato así. Ten razón. O azar. Ten razón. Por favor, podemos confirmar o dato de 3,95 kilo, 3,95 unidade. Vamos a intentar confirmar. Bueno, mira que pintaza ten isto xa. Xa apaguei, Ah, eso quedou así. Xa apaguei. Ostras. Mira que boa pinta ten. A verdade é que moito Vamos deixar aí mellor. así en apagado para que se nos vaya facendo a zona da piel un poquinho máis. Sí. Despois xa vamos sacar. Mira, Moito mellor que o que parecía antes. claro, por iso che dixen que iba a quedar sequiña, queda super ben, que como ule. Sí, ule moi Brilla ben. xente como ule. Ule espectacular. Ule super ben. Oh, Mira, unhos dentes de allo e vamos a ir preparando salteadiño de verduras. atención, confirmación de última hora. Confirmación de última hora, Xulio Mato. Sí? 3,95 unidade. A mí xa me parecía. 3,95 unidade. Un aplauso para Xulio que ten controlado os prezos dos peixes. É que vou ao supermercado, por ben. eso. Moi ben, moi ben. Pero tiñan Que non dúbidas, se diga que non somos críticos con nós mismos. que tiñan dúbidas na redacción do Voltas co Prato, No, porque normalmente suele estar en torno a 10 euros o kilo. Home. Este debía ser 200 e pico gramos, 300. Por eso dixen eu. Moi ben, Estaba atento. Sí. Eu sempre escoito o que dis. Mentira. Porque me parece super interesante, sí, de verdad. De verdad. É interesante o que conta cando digas cousas, a que sí? Non sabes mentir. Bueno, carallo, bueno. Bueno, en honor a Begoña foi Eso, o taco que nunca estuve con esta semana. Eso, aí vai. Xa o Bueno, gastaste pues ti. mira, uns cogomelos. Aquí podemos poñer as verduras que queiramos, podemos acompañar unhas patacas panadera, podemos facer un poquinho de pasta, uns niños de pasta que tamén llevan moi ben. Que rico. O que queiramos, vale? E como me dixeches eso, vamos a botar un toquinho isto, que non estaba na receita, pero a min gustoume esa idea. De nada. Vamos a botar este toque, que lle vai dar un... Porque ten este toquiño ácido do limón... que lle vai moi ben. Divulgador gastronómico. É unha pasada, eres o departamento de Imardé da Voltas co Prato. Sí.
Bueno, entón agora vamos a botar uns poquinhos tomates. O que non sabemos é se apareceu a persoa que nos regalou os tomates. É verdad. No, está dicindo a directora que no. No. Que non sabemos nada, persoa do cesto. Un benefactor /A anónimo. Sí, do cesto máis dos tomates de onte. Claro. Que son estes, Son estes Seguimos tomatiños, utilizando os tomates que nos deixaron na porta. Hombre, que están de maravilla, están... A verdade é que... No, moi ben, Xa non sei como cortei eses. Bueno, igual, Distinto. como que iramos. Vamos a deixar a Xulio Mato cortando os tomates roubados e imos con Lucía. Donado. Non sabemos. Non sabemos se os deixamos. Ti non sabes a historia dos tomates? Roubado, sí que sei. Mirache por unha monte, enteraxeste? Non entereime polo WhatsApp. Moi guai, O sea, que nos apareceu unha cesta con tomates na porta do plató. A mí pareceme maravilloso eso. Sí, pero claro, ti imagina que alguén... A ver, nós temos un súper aquí ao lado do plató. Sí. Que alguén ten a cesta dos tomates e di, vamos un minuto ao súper, deixa aí a cesta, e ven un do a voltas co prato, colle a cesta, mete por dentro, e dinero para nós. Non creo que fora así. Non, pero sería moi Pero chulo. como hai curiosidade, Sí. Sí, hai Bueno. un ambiente de... E andamos buscando a ver quen é a persoa que nos deu os tomates, pero non aparece. Entón, Misterio dos tomates o aparecidos. misterio dos tomates aparecidos, sí. Que estás facendo? Mira, o panciño que turrei, Ajá. cos froitos secos, unha gotiña de aceite, Oh, machucando. machucando. Que rico vai estar eso, Agora imoslle poñer unha gotiña do caldo para acabar de machucar. Eu, mentras tanto, podo facer unha pregunta de concurso, porque seguro que a xente na casa está pensando, cañotos, non dá os 50 euros? Sí, dámonos 50 euros. Imos alá. Como se chama a receita que fai hoxe Lucía Vázquez de que é ancestral? Alipebre, dourada, alipebre. Pebre. Pebre, Alipebre. alipebre. Chamade ao Parece un 664-483419, temos 50 euros en xogo para todos e todas vos. Así que, por favor, chamádenos, repartimos cartiños, somos xente boa, gustanos falar con vos, e a resposta que tedes que decir é... alipebre. Sí. Que máis? Machucas? Machuco. Xa casi teño. Aquí teño aí unha amenda inteira que se me está a resistir. Guau. E agora, para rematar este receitón, Os machucados estes só se poden facer con morteiro ou hai outras formas de facelos? bueno, podemos meter nunha turmis, pero entón non é un machucado, é un turmixado. Claro. É como triturado, non? Claro. Non é un chiste, é unha realidade. É unha realidade. Mixado é un chiste. Pues mixado, se o digo eu, botas tamén, Está celoso. Está deloso porque dixetes que é un chiste que el... Foi un chiste bo, que eu xa me rin. Entón foi malo. Está ciumento este. E botas un pouco máis de caldo aí, as Un patacas. poquinho máis de caldo. Remisemos ben. Vai coller corpiño. Ai. Poñémoslle ben de prixel picadiño. E engadimos a dourada. É que eu xa, sin a dourada, eso xa... Xa. Ai, teño Patacas, que pan... probalo. Teño que probalo de sal. Mira, probei. Era un Mira, detalle. sabes que vou facer? Vou salgar un poquinho, a min gustame moito cando hai peixe así directo. Salgalo aí. Salgar un poquinho o peixe. Pola carne, non? Sí. Pola parte da carne... Así polo menos nos aseguramos de que o peixiño non vai quedar soso. E aí vai. Unha receta super sinxela, moi faciliña de facer e eu creo que sabrosa, Viscosa pero sabrosa. Viscoso pero sabrosa. Viscosa pero sabrosa. Hakuna Matata. Imos a Betanzos. Concha, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Ben, ben. Chove en Betanzos. Atendendo as recetas. Como? Atendendo as recetas. Como debe ser, como nos gusta a nós neste programa. Digo eu se chove en Betanzos. Choveu, pero ahora mismo parou un pouco. Pois aquí estaba chovendo antes de empezar o programa, non sei a hora, pero estaba chovendo. A cachón. Bueno, veña, por 50 euriños, quero que me digas como se chama a receita que está facendo Lucía Vázquez, que é ancestral. Dourada, alipebre. Moi ben, un aplauso, 50 euriños. Iso perfecto. Iso perfecto, Pois Moi ten ben. mérito, porque eu estive me confundindo un rato largo, Claro, teño unha pregunta para ti. Gustache a receita? Porque como dis que estás atenta, que estás anotando... Sí. Sí, Concha? Sí. É que xe facía de coño os cartos e chao, verdad?
Bueno, pues nada, practica a receita calquera das dúas, que seguro que están boísimas. Mandamos un bico grande, vale? Igualmente, gracias. Veña, gracias a ti, taloguiño, chao, chao. Chao, chao, hasta logo. Xa estaba abrindo conta do banco. Xa estaba abrindo a aplicación. Xa estaba outra cousa, se estaba poñendo a huella. Xa estaba sacando o móvil, por iso se escoitou, sí. Estaba sacando o móvil. Quedoume picantón, Estas guindillas tiñan... E a min que me dis? Pero que a María lle guste Pero un poquinho ahora Xunta María, non te preocupes. a gracia. Ahora, cando vai a Xunta María, xe lle pregunto. Pero pregúntalle de boa fe, que te coñezo, Que lle falta ao teu guiso? A parte de menos picante, Nada. é o pan. E o pan xa yo machucamos no machucado. É ese todo. Este pan mollar. Ten resposta para todo, como poder ver. Xulio Mato, veña. Eu xa teño tamén as verduriñas, mira que vou a pintar. Guau, a túa receita ten un aspecto tamén... É unha pasada, É un aspecto zarandeado, verdad? É que non entendo de zarandear. As que son zarandeadas son as verduras, porque levan remexidas. O sea, eu de zarandeado si non o entendo. En teoría, en México lle chaman zarandeado porque colle un toque a brasa, porque se suele facer a brasa. En este caso, hai que facela sempre a lume bravo para que colla esta costriña, ves? Que ten que ver iso co zarandeo? Pois, hai que preguntar a México. Entón, a explicación que dixeches ti non ten sentido ningún. En México, sí. Eu traio a cultura mexicana hoxe aquí. Pero tens que saber a explicación. Pois, Sancho, dixen, polo sabor a brasa que colle, chamanlle zarandeado ese sabor a brasa. Ah, vale, teñenlle ese nombre ao sabor. Hai que escoitar cando se fala. Non é só falar sin escoitar os outros. Non te explicaches ben. Vamos a ver. Hai unha rejilla de madeira que se chama zaranda. Vale. E lle dá un sabor. Sí. Gracias, Gloria. Sí. A ver, sigue, ahora sí. Entón, como se fai nesa rejilla, pois adopta o nome da propia rejilla. Moi ben, un aplauso para Xulio Mato. É o ir a campás. É o seu diccionario, a súa Wikipedia, que é a nosa directora. Claro. O chat GPT de Xulio Mato. Moi ben. É unha mezcla de cultura. Eso foi meu, ves? Ese foi o chiste de Xulio, que Bueno, como podedes ver é peor. Vamos a pagar. Canto aprendemos contigo, Pouco. Porque non escoitamos. Xa, non escoitabas ti. Veña, vamos a deixar a Xulio. Acórdate, zaranda. Sí, zaranda. E vamos co convidado de hoxe. Veña, vamos para lá. María de Vilalba. Zarandeado. Que estaba Lucía preocupada polo tema do picante. Que tal te levas co picante? Regular. Ostras. Bueno, regular. Pois... Agora xa foi. Agora se che ferve a Jorge... Un cubo libre. Agora mal será. Mira, estás vendo aí as dúas receitas, a de Xulio e de Lucía. Teñen as dúas así... Boa pinta, sí. Sí, é color moi chulo, verdad? Sí, moi dorado, sí. Non sei, claro, a de Lucía ten picante. A outra non ten. Dixo ela, pero hai algo máis que digas ti, bueno, mira, chístame isto dunha ou doutra que hai. A ver, que che gusta así dun? O de Julio. O de Xulio? Sí. Porque todo, así, en general. Sí, porque está máis dorado. El primeiro tengo que probar. No, xa. Home, que a dourada está ben, non? Sí, está ben. Está ben. É o seu. Bueno, por nada, mira, vamos facer unha cousa. Vamos ir ver a don Xulio Mato. Vale, a ver como remata, por veña. Vamos con Xulio Mato, vamos para lá. Dámoslle un aplauso, home, a muller. Está connosco, ten un fillo de aniversario. Ponte aí do lado de Xulio. Aí está, ben. Bueno, María, pois mira, xa temos aquí as verduriñas salteadas. Mira que bo aspecto teñen. É bon olor, Sí, parecen como tallarins, non? Sí, porque cortamos así o... Poderíase facer con tallarins, verdad, Xulio? Sí. É que... Iba a dicir, non me escoitache, pero sí que me escoitache. Claro que te escoito. Mira, e agora esta salsiña que formou a manteiga, que a salsiña que lle botamos, metemos así un brilliño, e lle vai dar un toque de sabor. Maravillosa esa fermosa cor dourada de Xulio Mato. Zarandeada sin zaranda. Aí está, vamos a dar un aplauso a Xulio. Porque ten un aspecto super chulo, Super chulo, a verdade que moi bonito o aspecto, Xulio. Vamos con Lucía. Ai, Lucía, o teu tamén, Mira, María. Aí vai. Ali pebre,
Toquiño picante. Aí hai máis plato que comida, Tamén o le ven, E ten un bon olor. Hai máis plato que comida, di. Sí. Bueno, tiña o tamaño que tiña. Vale. Para probar, Vale. Aí está. Buah, ese pan. Ese pan, a clave é o pan, Ese pan, a mí ese pan tostado con un guisiño moito me gusta. Vamos a dar tamén un aplauso a Lucía, veña, que merece. Moi ben, vamos a probarme. Sí. Veña, por favor, pasa por aí. A dereita aí. Quero que a xente da casa que estivo atenta a todo isto me diga a resposta á pregunta dos 50 euros, que é maravillosa. Como fai Xulio a súa dourada? Zarandeada. Como, Xulio Mato? Zarandeada. 664-4834-19. Chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Agora sí, María. Zarandeada. María, podes probar. Queres que te agarre o brazo? Dalle. Agora está ben? Non hai medo. Non. Mira que ruín. Pois non me doi. Bueno. Home, si me deixes. Que ruín, Si me deixes. Buscamos un rincón. Vou repetir a adivinanza, vale, para a xente que está na casa, que ao mellor non estivo atento ou atenta. No noso Instagram temos un concurso sobre unha adivinanza, que é unha cousa que coa súa risada perde a súa nada. Que será? Unha cousa que coa súa risada perde a súa nada. Que será? Iba a dicir chamade, non chamedes. Responder o noso Instagram, aí queremos saber que é esa cousa. Hai libro, Hai libro. Hai libro. Para o venres, libro do Voltas co Prato. Entre todos os acertantes e todas as acertantes daremos un libro do Voltas co Prato. Vale, un sorteo dun libro. Así que, por favor, enviade resposta ao noso Instagram. Que tal estás, María? Ben. Ben, sí. É que, claro, é que estaba esperando a que me chamaran da Pobra do Brollón. Dora, que tal? Boa tarde. Hola, moi boas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, quero que me digas a resposta maravillosa á pregunta de concurso. Como fai Xulio a súa dourada? Zarandeada. Moi ben, aí está. Moi ben. 50 euros que van para Pobra do Brollón. Moitísimas gracias. De nada, gracias a ti. E que che parecen as receitas? Maravillosas, son unhas receitas estupendas, a Sí, verdade. Moitas gracias. anotaches para facelas. Anotei, claro que sí. Así me gusta. Pois nada, eres de peixe, non? Bueno, son un pouco máis de carne, pero peixe tamén me gusta. A mí tamén me pasa. Hai que... Bueno, un bico moi grande, Dora. Veña, un abraciño, hasta logo. Hasta loguinho, chao. Chao. Pois, agora sí que chegou a hora da verdade. Temos dúas receitas maravillosas de dourada, feitas de maneiras moi distintas, pero a verdade é que o aspecto, en realidade, é bastante parecido das dúas. Sí, está Vendo así, é bastante parecido das dúas. Temos por unha banda a dourada, como era? Alipebre. Alipebre, unha receita ancestral da zona do Levante, non? Dixeches que era da zona do Levante, que fixo Lucía. E a receita mexicana que fixo Xulio Mato. Ancestral tamén. Ancestral. Zarandeada. Que era de... De zaranda. Que é unha... Un chisme de madeira. Non sabes xa o que era. Zaranda de F. Zaranda de Ebro, non? Vale, moi ben. Pois imos alá. Claro. María, de Vilalba, despois de probar as dúas receitas, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Julio. Xulio Mato! Aí está! Moi ben. Sí. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Lembren que temos activo ese sorteo, vale? Enviade respostas á nosa adivinanza e, por favor, compartide. Dádenos amor. Espallade a Voltas co Prato, que onte vistesnos moito e queremos que nos sigades vendo. Un bico moi grande, quedade como sempre na mellor.